15 emprendedoras da provincia deron a coñecer os produtos que elaboran e os servizos que prestan na Feira de Artesanía e Produtos Lucenses organizada pola Deputación xunto á Asociación de Mulleres Rurais de Galicia, FADEMUR, e o Sindicato Unións Agrarias en Monforte de Lemos. O presidente da institución provincial visitou o mercado onde intercambiou impresións coas mulleres protagonistas desta iniciativa que se enmarca no programa E para Vivir Lugo, un proxecto que a Deputación puxo en marcha cun orzamento de 300.000 euros da Unión Europea e que conta con 12 liñas de actuación para atraer poboación no rural e afrontar o reto demográfico. José Tomé valorou o talento e a creatividade das mulleres rurais da provincia que con tanto esforzo e dedicación manteñen vivas as nosas vilas. Estas emprendedoras, subliñou, representan o mellor do noso rural, apostando por produtos de proximidade, sostibles e de alta calidade. A presidenta de FADEMUR, Verónica Marcos, e o secretario de Unións Agrarias, Miguel Tomé, destacaron a importancia da feira para dar visibilidade aos proxectos impulsados polas mulleres que contribúen a fixar poboación no rural galego.